una infección este chintófano capitalista. Escolta se me ve, non? Pois boa noite a todos, vou me presentar, eu son Carlos Marx. Sí, parece que estades un pouco rayados da miña presencia aquí, porque claro, vos pensades como todo o mundo que estou morto. A verdade é que levo 150 anos morto, é certo. Pero todo o mundo di que as miñas ideas morreron. Levan 150 anos dicindo o mesmo. Non vos parece xa un pouco raro terme que matar tantas veces? A min, desde logo, non. De feito, estou indignado. Entón, que dixen, teño que volver. Teño que volver para limpar o meu nome. Entón, que fixen? Protestar. Armei aí unha protesta. Recabei apoios. Por exemplo, estaba ali Sócrates, Gandhi, todos botando unha man, protestando, hasta que ao final o tribunal dixo, bueno, Marx, non protestes tanto. Podes volver. Deixámoche que volvas aí un pouco para falar, pero nada de algaradas, eh? Porque, claro, eles creen na liberdade de expresión, pero dentro dos límites, para algo son liberais. Entón, claro, deixáronme volver, o que pasa é que xa sabedes como é a cousa. Unha burocracia, un papeleo tremendo, tuve que cubrir aí unha instancia, e dicir, bueno, nome, Carlos Marx, destino, entón puxen onde eu queria volver. Eu queria volver a Londres, que é onde eu vivía, máis ou menos en 1850, ali tiña a miña casa. Entón puxen Londres, o barrio do Soho, a rúa do Deano. E claro, non sei que pasou, que traspapelaron a miña instancia, en vez de mandarme a rúa do Deano, mandaronme á casa do Deano, a Santiago de Compostela. Sí, e ali aparecín eu neste corpo. O que pasa é que, claro, aquilo era un escándalo. Vos sabedes o que pasa dentro da casa do Deano. Era tremendo, non me deixaban dormir polas noites. Ali o Deano, o electricista, correndo de un lado para outro. Un escándalo, eh? Entón xa tuve que protestar outra vez para que me deixaran sair dali. Entón, ao final, bueno, tanto protestei que ao final dixeron, bueno, onde metemos a Marx? A Conxo. Mandaron ao sanatorio de Conxo. E ali estou ben, estou bastante ben, porque, claro, ora hai recortes de persoal, aquilo está un pouco manga por outro, entón eu entro, saio, cando quero, non me controla nada. Xa, estou pois ben ali. E de feito, hoxe, cando me chamaron, oi, vente lá, amigo, que lle vamos facer aquí unha homenaxe a Hugo Chávez. E xa, no, pois sí, quero ir alá. Porque eu con Hugo Chávez, claro, non coincidín, somos de épocas diferentes, non? Entón, cando ele foi para lá, para outro mundo, pois foi cando eu vim para aquí, non? Entón, cruzámonos polo camiño, nunca tivemos ocasión de falar. E a mí me parece un tipo admirable, realmente. Entón, claro, dixen eu, ocurriu-me unha idea. Por que non intentamos poñernos en contacto con ele? Entón, o que vos propoño eu hoxe aquí é unha comunicación co outro mundo. Vamos a intentar falar con Hugo Chávez. Pido vos a vosa colaboración para intentar, necesitamos un pouco de concentración porque estas comunicacións de outra tumba son complicadas. Entón, a ver, vamos a concentrar. Hugo! Hugo Chávez Frías. Estás aí? Eu creo que estamos dentro, eh? Estamos dentro. Manifesta! A ver, estás un pouco despistado, Hugo, onde estás? Ao lado, ao outro, arriba ou abaixo? Se estás arriba, encende aí unhas luces ou fai algo, a ver. Bueno, eu creo que non se escoita. Hugo, eu máis ti nunca coincidimos. Pero, non sei canto tempo me van ter aquí. Vou volver a outro mundo dentro de nada. É claro, a vocación política, cando unha ten, pois, sempre está aí petando, non? Entón eu, alá, quero montar un partido político. Entón, pensaba en encontrar contigo, porque me pareces un tipo admirable. Que te parece, por exemplo, un partido marxista bolivariano? Non me rezaría, por logo. Que te parece? Manifestate. Parece que te gusta. Eu xa sei que ti, Hugo, dixeches que comunista non eras. Pero eu teño as miñas dúbidas, porque a verdade é que ti, por exemplo, montaches as comunas campesinas, un pouco seguindo o exemplo da Comuna de París. Ou seja, fixaste
unha legislación dirixida aos máis pobres. Non como estas democracias que temos agora, que hai eleccións cada 4 anos, pero siguen gobernando os ricos, como sempre. Non, que fixetes outra cousa diferente. Home, eu xa sei que o comunismo, claro, ao final do século XX, pues, era complicado falar de comunismo, porque, home, era un pouco... estaba en recesión, o fracaso aquel da Unión Soviética, pois pues, non sentou moi ben, a verdade. Pero... esa xente que fala do comunismo, que se enche a boca dicindo non, agora como o muro de Berlín caeu e a Unión Soviética non existe, o comunismo está morto. Esa xente logo sabe o que é o comunismo. Eu sei que ti liches o manifesto, onde eu explicaba o manifesto comunista, que escribín eu máis séculos, onde decía claramente o que era o comunismo. En lugar da bella sociedade burguesa, coas súas clases e os seus antagonismos de clase, nós teremos unha asociación onde o libre desenvolvemento de cada quen é condición imprescindible para o libre desenvolvemento de todos. Que te parece, Hugo? Non estás de acordo con eso? Claro, sí. Eu xa sei que ti tamén dixeches nun momento dado que non eras marxista. Eso non me preocupa. Eu tampouco son marxista. Sí, sí, son marx, pero non son marxista. Así mismo lle dicía aos meus compañeros e casi caían de cubos, homens. Porque eu... en vida coñecín os meus acólitos que se chamaban marxistas e facían as súas sociedades marxistas, pero que eran uns dogmáticos que interpretaban as miñas palabras ao pé da letra só para... pero non eran capaces de ter as súas propias ideas. Tiña que ser todo polo libro. Eu non estou de acordo con iso, Hugo, e creo que ti tampouco. Eu creo que ti comigo casarías ben porque ti, por exemplo, és un declarado anticapitalista. E quen no mundo fixo a primeira declaración anticapitalista, sino eu? Nese libro que se chamou O Capital. Quen dixo que o capitalismo sí está moi ben porque crea moitísima riqueza, pero que esa riqueza está mal repartida. Ao final, pues, crea as súas propias contradiccións, porque claro, o capital hai moito dinheiro, pero os traballadores non. Entón, iso crea un conflicto, entra en contradicción e dá paso a outro sistema máis xusto. O noso, Hugo, queres que non, o comunismo. Pois sí, hoxe, eu creo que un partido que montáramos ti máis eu, alá no outro mundo, íamos a arrasar. Por eso che quero que agora, para que me confirmes que realmente estás comigo e que realmente tes fé no futuro dun partido marxista bolivariano, en vez de manifestarte con estas luces que xa a xente vexo que está un pouco escéptica, que non che fai moito caso, por que non te manifestas de outra maneira? Por exemplo, que toda esta platea de xente che ofreza un sonoro aplauso.